Integrantes do BNG de Ribeira veñen de presentar unha solicitude na Casa Consistorial para a instalación dun semáforo na rúa que comunica a Avenida da Canle co Cruceiro de Marcos, na parroquia de Palmeira. E o que temos é que está prohibido o paso, pero o que fai é que os coches teñen que dar toda a volta, salir pola carretera e entrar pola parte de arriba. O cal, bueno, en fa, xa che obliga a salir directamente á carretera cando realmente se si poñemos un, un semáforo aquí na, na, no, no Aitón e outro na, no estreitamento que fai a calle da Canle non teríamos ningún problema en que pasaran os coches. Outra das súas solicitudes é devolver ao espazo portuario unha praza de aparcamento para persoas con mobilidade reducida. Unha praza coa que xa contaba este espazo, pero que se veu obrigada a desaparecer por mor unhas obras de adoquinamento no lugar, que comenzaron fai un ano. Eh, outra das cousas que quería solicitar era unha plaza para menos válidos aquí no, no Aitón, porque xa tiñemos anteriormente. O que pasa é que, bueno, estas obras que a, xa adoquinou... O, o o Aitón, a Doquinouse, e non se puxo a plaza de Minos Valedos que xa tiñamos anteriormente. Entón, bueno, queríamos facerlle, un, recordarlle o Concello que xa tiñamos aquí unha e que, bueno, que podríamos eh, pe, eh poñer, poñela. Dende o BNG aseguran que ambas as dúas solicitudes veñen dos veciños.